Este pequeno gato atópase hoxe en boa forma grazas ao traballo do Refuxio de Animais de Cambados, pero o seu estado hai uns días era completamente diferente. Un veciño de Vilanova o atopou na rúa en mal estado e o abandonou ás portas da protectora cambadesa. Bueno, tiña unha congestión nasal moi grave, tiña moitos mocos a nivel de nariz e sobre todo de pulmón que lle impedían respirar con normalidade e por tanto tampouco comía, vale? Porque os gatos necesitan oler a comida para comer. Tamén estaba plagado de pulgas, absolutamente plagado. Foi a propia Sonia a que se encargou de tratar o animal e dalle un fogar mentre se recupera. Sí, ahora está moito mellor. Estuvemos facéndolle limpiezas dos moquiños con suero e demais, con antibiótico e, bueno, os esforzos deron resultado. O abandono deste gato esgotou a paciencia da protectora de animais, que denuncia que constantemente veciños de Vilanova deixan no refuxio aos animais que atopan nas rúas ante o deixamento do Concello e a Policía vilanovesa. Como en Vilanova a contestación que reciben os veciños é que solamente recollen gatos mortos, pois os veciños buscan unha solución. Entón, claro, a solución é o Vila García ou Cambados. En este caso tocounos a nos esta vez, por cuarta vez o que vai nestes 2 últimos meses. Dende o refuxio denuncian que moitas veces os animais chegan feridos de gravedade sin que a Policía Local de Vilanova se preocupe polo seu estado. Casos graves de animais feridos e atropelados na vía pública e que o Concello nin nos contestou, nin recibimos contestación ninguna, que tuvimos que sufragar nosos gastos de cirurxía, entonces, bueno, pois a nos parecenos de vergoña que hai un animal ferido na carretera e que deixe que falezca. A denuncia vai máis alá, segundo advirten, polo comportamento co que determinados axentes tratan a protectora. El díxome, xa cho digo así de golpe, que eu non vou a recoller ningún gato. E dixo, bueno, pois entón deixo o gato aquí. E dimo, se o deixas aquí, vai a quedar aí, na rúa tirado. E non o penso nin tocar. O refuxio cambadés está saturado. Aínda así, encárganse de curar a todos os animais, pero piden ás persoas que os atopen que lle dean un fogar mentres a protectora lles busca unha familia. Para evitar este problema, piden aos veciños que teñan animais domésticos que os castren. Esterilizar, castrar. O máis importante é castrar. Non me sirve castrar unha gata. É castrar gata e gato. O gato tamén reproduce, o gato transmite enfermedades, o gato morre en pelea, se morre atropelado cando vai a buscar unha gata en celo. Dende o refuxio advirten que non teñen orzamento como para coidar, vacinar e tratar aos animais de Vilanova. E lembran que é obrigatorio por lei que os concellos teñan mecanismos para atender aos animais abandonados.